va la relación. E tú traes unha parella de... Como se chaman? Como se chaman? Pois é mellor que se presenten eles. Porque son... Pero levan moito tempo xuntos, entendo? Sí, 47 anos casados. Levan 47 anos. Como nombre aí, Celsa e Manolo. Celsa e Manolo. E levan 40 anos xuntos. Bueno, tú xa os conociste, falaste con eles. 47, sí, xa nos presentamos un amor, un amor. Celsa e Manolo, vale. O sea, tú traes unha parella que levan máis de 40 anos xuntos, vale. Eu traigoche, en contraposición, unha parella que levan canto, un ano e pico, un ano, que leva un ano xuntos e coñecéronse nun reality de Telecinco. Ou sexa que o choque... Brutal. De onde son Manolo e Celsa? De onde son? Pollo. Bueno, preguntamos ya despois. Son de pollo. Son de pollo. Sí, sí. Pois ti imagínate, Manolo e Celsa, reducido, vale. Bueno, proximidades. E os que traigo eu, pois conoceronse eso hai un ano nun reality de Telecinco, pódese dicir, Gran Hermano, non eran Gran Hermano. Ele é galego e ela non é galega. E están aquí, vale, vamos presentar a todos xuntos e planteamos todo isto de como sobrevivir a parella discutindo ben. E hoxe veñen a pitar a mola a Land Rover, Celso, Manola, Violeta e Edi. ¡Qué maravilla! ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien. ¡Qué maravilla! Manolo e Celsa, primeira cousa que pasou xa que non dixemos ben onde sodes. Somos de Verducido, Pontevedra, provincia de Pontevedra. Verducido, Pontevedra, Sí. vale. Moi ben, benvidos, Manolo e Celsa. Gracias. Edi, Violeta, benvidos tamén. Dixen ben que vos conocestes no reality. Sí, en Gran Hermano. Pero ainda non levamos un ano oficial, pero prácticamente. Bueno, sí, prácticamente. Levades menos dun ano. Sí, a ver, coincidemos... A ver, siendo pareja oficial sí, pero desde Pero que pareja empezamos oficial a darnos que- un beso... Pareja oficial foi que o sair, No, sei o que é o ser- sair da casa xa pidinlle ser moza e, bueno... E que Qué tal? bueno, desde septiembre. E que tal? Cada vez peor, claro. No, A mí es que me encanta el amor. Todo lo contrario, Yo creo todo lo mucho en el amor eterno. O sea, me encanta teneros Vale. aquí, la verdad. Casiano, 40 anos. 47, facemos o 18 deste mes. 47. Parecemos que planteamos este tema de como sobrevivir ás discusións, porque entendo que aquí discutides todos, ou non? Claro. Sí, Sí. tamén hai Sí, discusións. máis ou menos. Como todo el mundo. Tú tamén discutes, Ana? Pues tú, Cando hai que discutir. Non sei se tes parella. Non, agora non, estou aquí representando as solteiras. Está moi ben, está ben. Bueno, pero tiveche parella, Tiven. que non lle gustaba nada a teu pai, a túa parella. Bueno, é así. Vale. Vou poñer encima da mesa, por certo, mirad aquí, as fillós que hai aquí. Tú de onde eres, Violeta? Yo soy de Toledo, pero vivo en Madrid. Yo creo que esto nunca lo he probado, así que... Fillós? Fillós. Violeta, Os crepes, como que más o nunca... Ah, crepes, vale. Como que nunca probaste? Es que allí no los hacemos así. Coño, isto é espectacular. Allí no los hacemos así. Teño que dar gracias a que nos trouxo Manolo. Manolo, que é un veciño Moi daqui de bueno, Teo, que nos trouxo a fillós, e a súa señora que é fixo. Está buenísimo. Muy buena. Aquí como na casa, Manolo, Celsa, última vez que discutistes? Non hai moito. Non hai moito. Non hai moito que quere decir. Non. Indo xa, mañán. O xa mañá. Por qué? Que pasou? Porque me fai traballar e eu non podo traballar. Tú estás jubilado, non? Claro, e saco má paja. Pero que lle fixeches? Hombre, a ver, ponse todo joa para mañán, e Celso, ovellas, cabrita, jaliñas, todo iso. O jubilado non pode ter eses animales, Son regla todo. Está. Pero, o sea, discutiste porque tú non querías traballar? Non tú querías- quere facer nadiña. Vale, Os vale. domingos, percherón, Vos cal foi se jodió al día. a última vez que discutiste? Nada. Bueno, Anoche di a verdad. tamén. A noite, Home, isto trátase de dicir a verdade, senón non ten Sí, gracia. anoche. a noite. Sí. Sí. Vale. Que venimos sin dormir, vaya. Pero discutiste por unha tontería ou por algo Una importante. Nah, Tontería. son tonterías. Nada, tonterías. Vos como soledes resolver as discusións?
Sí, claro, vale, todo o mundo discute, non? Que o que dicíamos Ana e eu. Pero como se... Eso como acaba? Como se Cal resolve? é a maneira de acabar eso? Bueno, eu antes os morros chegaban daqui non sei a onde. Agora xa paso de todo. O sea, tú enfadabaste, Ana. Sí. A parte de discutir, enfadabas. Sí, sí, a mellor botaba un tempo... Orgullosa, non? Era orgullosa. Despois a Mira noite como xa él. pasaba todo. Vale, se temos algo Él en es común. súper orgulloso. Sí. Vale, pero como se acaba? A mí, o que nos interesa aquí, como se acaba a discusión? Bueno, nós... Como se cerra? Teniendo sexo. Pois sí. Xa... Escoitache, Manolo? Non, Eu tamén. No, porque eu vin... A ver, sí, es verdad. Bueno, sempre se dixo eso. Eu tamén. Ao chegar a noite debaixo das mantas, acabase todo. O do día. Claro, ya sé. Sí, é donde se Hasta el día resolve. siguiente. É donde se resolven todos os problemas. Vos deitastes vos algunha vez enfadados? Sí. E ao día seguinte levantarse enfadado aí? No. Moitas veces virar o cu e non deixar... Roberto, eu penso que aquí a que leva os pantalóns... Es ella. Vamos, Sí, se non nota, me se cabe Vale, duda, vos entendo que tamén vos acostaste algunha vez enfadados e levantarse enfadados, ou non? A ver, Siempre muy non o pocas. recomendo. Pero es que muy pocas, una o dos. A mí no me gusta acostarme enfadada. Es que... Eu son no. máis orgulloso, non me importa, pero tamén o paso mal, Me cuidado. parece que tiene que ser una regla de la pareja sí o mal, sí, sí. no acostarse enfadados. Pero que o vosso caso, o caso deles tamén é un caso moi especial, porque eles conocéronse dentro de Gran Hermano. Claro. Entonces, non sei, aí cando sales, eres outra persona ou eres a mesma persona? A ver, yo me siento la misma persona porque no soy más que nadie por ir a un programa de televisión, pero es verdad que tu vida cambia. Actuar ¿sabes? distinto, ¿no? Efectivamente, o sea, tu vida cambia en No, lo profesional y en todo. E don fe que ela era igual dentro que fora. Obviamente dentro sempre que veste un poquinho máis de dicir algunha cousa, pero alguna palabra. igual. Sí. Exactamente igual. E eu igual. O sea, somos moi transparentes todos. Sí. Despois tamén é a presión social, claro, non? De Eso salir... xa é outra cousa. Xa Sí, es outra- lidiar con eso xa non é tan fácil. Sí. Pero bueno, xa temos Hai que quedarse unhas con- certas tablas. Hay que quedarse con la gente que te quiere. Pues. Porque vos que levades 40 anos xuntos, xa tedes que saber cales son os motivos polos que máis se discute. Por moitas cousas. No, por moita cousa non, pero ten que haber algunhas que señan máis que outras. Por todo e A por veces, nada. mira, No. calquera cousa, por exemplo, que ti eres pai, que faja un fillo ou calquera cousa, todo é a culpa da nai. Manolo! Manolo! A nai é que ten a culpa. Sí, Manolo! Porque lle consinte todas, non se pode consentir tanto. O sea, que estarme dicindo que o principal motivo de discusión suele ser os fillos. Moitas veces, no, os fillos, pero sí, pero moita... Quen é o pajote dos problemas, sabes? Carga a min nese detalle. Vale. Pero Que tú, che cando parece? estás discutindo e tú sabes que tes razón, como se fai? Eu tamén abra Hai que boca, morrer que razón, non? Hai que morrer. Sí, bueno, hombre, a ver, se tiño razón non calo tampouco. Discutimos. Tela sempre. Estou seguro que Le tiene Manolo recto, dalle a razón e ainda así non te conformas, non? Non se conforma. Nada, A xente cos anos, eu sempre tuve esta teoría, non sei se é verdade ou non. Ana, tú que traballas con xente maior, a mí me dá a sensación, polo menos a min, que teñen menos paciencia. Sí, Tú a notas ver, eso na xente que está ali? Que ten menos son paciencia. máis directos, os xóvenes andamos con máis rodeos, os maiores son sinceros, directos e se Pero teñen que decir as porque perden a cousas. paciencia ou non? Porque non se andan con caralladas xa, din, para que vamos a andar con rodeos e xa... Quero dicir con Non isto que creo cando eres novo, cando eres chaval, como que aguantas máis. No, que eres capaz de, bueno, non pasa nada. Sí, es cierto. A típica, non? Que che pasa? Nada. Que che pasa? Nada. Aquí xa vas a machete, non? Pero sabes por qué? Porque te cansas tamén do home, Non te cansas. Mira, Sabe, Roberto, son moitos anos, sabes? Pero ¿y lo Roberto, bonito que es? temos que dicir unha cousa que nos acaba de pasar. Fora,
ahora mismo, que ela é moi, o sea, ela cando ve así xente A mí maior, me encanta ver a gente mayor que lleva muchos que años. leva Yo moito creo mucho en tempo. el amor eterno, de verdad. Es que e acabamos de dicirlle, bueno, tal, canto levades, tal, pois 47 anos, bueno, algún consello, e di ela, si che rompe moito a cabeza, manda Si no os entendéis, Y levaba 47 anos. Vaya consello que nos dá. Si non vos entendedes, fora. Sabes que pasa? Que un cando ve que unha parexa como a vos leva 40 anos, automáticamente tende a pensar que nunca tuveron unha crisis gorda, unha gorda. Gorda, no. Celsa? Algo pasaría. ella no habla. A ver, que pode haber unha agora e Bueno, salir para diante igual, Discutir, bueno, altos e baixos hai nos sempre, altos e baixos hai nos sempre. Sí. Porque o de discutir vai a máis ou vai a Porque o menos? problema del, sabes o que pasa, Robert? Que é fontaneiro, é fontanero. É fontaneiro non foi. Foi fontanero, eso. Chico, E que- os fontaneros teñen que ir a desatascar cañerías, chico. Sí. É así, a realidad. Chámanos das casas, a min chamábame, non? Tesas- Eso, o marido na casa, Xa. non, está traballando de día. Mira, a noite pode me vir desatascar que teño unha cañería atascada. Tiña que ir. Porque tú notas as cañerías moi atascadas. A miña debía de ser que era fontanero. Este é outro tema da importancia do sexo. Non? Sí. Está parece, porque a veces un non lle dá a mesma que o outro. Bueno, señalei así, pero... No, fixen así por... Non teño nin idea. No. A ver, para nós ten bastante importancia. Claro que es creo que importante, hombre. cando empezas unha relación sempre ten bastante peso. Eso despois Y luego basta también, con- yo Sí, creo que hay que bueno, cuidarlo pero- y trabajarlo. Es decir, la chispa se tiene que mantener en lo que te distingue de ser un amigo a ser tu pareja. La atracción física. Sí, claro. Pero eu non sei nas parexas de agora, pero eu tiña a sensación, eu criei-me moito coa xente maior, cos Maior, vellos na sí. miña aldea. Eu tamén. E eu non sei, porque me quedou na cabeza, que eu sempre escoitaba como que as parexas de xente maior, que un sempre quería e outro non quería. Eu tiña esa sensación. Porque me transmitían eso, sabes? Que este ou esta, me daba igual. Este non quere nunca ou esta non quere nunca. Me transmitían eso. Eso pasa no matrimonio, como que no? Sí que pasa. A ver, a veces él viña a mi madriña e eu non tiña gana. Eu non tiña gana, que estaba chea de traballar todo o Jo, pero día. se tú viñas que el tiña gana, Se tiña gana, que ia meter a control ladrillo. bueno, pero eso pode ser... Eso A veces pasa. pode ser un conflicto, ou non? Eu entendo bastante, o sea, depende, normalmente suele haber, na relación suele haber unha persona que é un poquinho máis activa que a outra, Yo creo que, pero creo que en nosotros los dos somos bastante... na nosa, por exemplo, por ahora non pasa, espero que non pase. Por ahora A ver, no acaba pero de empezar é tamén. normal que co tempo vai un poquinho, non? Sabes como dicía miña abuela? Canda peneira nova, peneira que rabea, Oye, neste... Al principio va bien, pero después... Pues yo creo que después también va a ir bien. Pero más lento. Xa vos acordaredes desta xuntanza que temos aquí. Sí, mola esta xuntanza. Mira, e que como neste novo Land Rover tampouco me importa moito poñernos serios a veces, isto do amor, vos que levades 40 anos enamorados, Sí, fala. isto do amor como é, Manolo? Estar enamorado Ui, para toda a Manolo, vida. Porque un pensa, eu enamórame, e entonces xa, con eso xa tiro. Pensa que vas a dicir, Como funciona eso? O amor non, eu non estou que o amor que termina para sempre. Non. Chegas a un punto que xa tanto che ten todo, se discute contigo. Sí, a ti non sei, pero a min pasa.
tirando o repaso, Manolo. Pero a mí pasa. Oxe, Manolo, dorme no sofá. Non me creo moito. Pero entonces- un cariño, o pai dos fillos e tal. Pero ese de estar ceguiña, como cando empecé con él, mira que foron 6 anos de novios, aparte do tempo que levo con él. Entonces, Estaba ceguiña, non había outro. entonces canto dura o amor para ti, Celso? Eu que sei, durou bastante, moito tempo durou, pero... E ahora que hai, cariño? Se transforma, ¿no? Dicen Sí, que se transforma el amor. Sí, non é... Transfórmase noutra cousa. A ver, Es normal. Ao son principio é diferentes. todo pasión, non? Pasión, non aí podes está, vivir aí sin está. él, non podes Sí, dormir sin Mi él. madriña, Jesús. Claro, Ai, e eu despois durmo- vai ser a cousa, bueno, pois Eu acomodando un durmo de pouco. maravilla, señor. Ya. Manolo, Pobre Manolo. mira, Hoy duerme. teño un sofá no meu hotel, por si queres Me vir a dormir, encanta que o creo sofá, que non che botan de Oye, menos. seguides dormindo na mesma cama? Sí. No, porque hai xente que chega a unha idade, non sei se tedes visto, bueno, que chega a unha idade que deciden dormir en habitacións separadas, incluso para dormir mellor. no, Ay, sí. ay, me encanta dormir Totalmente. juntos. Yo no quiero que Agora, me de pase momento, esto. estamos xuntos, sabes? O que pasa é que eu puxenlle hai un reto de comprar desas camas, sabes? Que se levantan, porque el... Ti sabes o que é ter aquí encima O león. unha persona continuamente aí encima? Pero por qué? Porque se bota Bótase, busca. e dache calor. Busca, dame todo, dame todo. E eu agora xa non estou para esas cousas. No, porque hai camas que teñen como dous, como que o colchón, Claro, tu bicho na televisión, eso, que son dous, que un levántase, Claro, son dous, un levántase. e el queda abaixo. El queda abaixo. Aí está. Claro. A mí gustame esa cama. Esa cama. He de a comprar. Ya sé que vou comprar. He de a comprar, Deixamos unha silla a propósito, verdad? Porque deste tema tamén nos apetece falar que é grandísima Eva Iglesias. Eva Iglesias en tu nombre. Evita, Eva Iglesias en el plan. Cando tocaba na orquesta, Pero sodes maravillosos. No, porque tú eres moi de Celsa. Eu son deste sí, bando. eres de Eu aí non Celsa. estou aquí. Para eso somos ingleses. Ai, Celsa, Sí, pero escoita cariño. unha cousa, que eu estaba che escoitando aí A atrás. ver, Pero tú que te que dixo que xa non había amor, é o marido E diante. dixo unha verdad como un mundo. verdad? Hello. E dixo unha verdad como un E tempo. dilo diante de todo Galicia. De todo Galicia e do meu home. E punto e final. Non hai xa. Coita unha cousa, Que? Celsa. Fala. Estabas dicindo ti, como te chamas, perdón? Manolo, pero xa Manuel. non é naide, Manolo xa da igual. Dis ti que Manolo aínda quere arrimar de noite. Ai, quere, pero... Eu xa... Pero cantos anos tes, Manolo? Pero todo aburre tamén, non? Non é que aburre, aburre. muller, non aburre. Non aburre, muller. Pero a ti tampouco che aburreu? Escuita, A a mí ver. aburreume redondo. A ti aburreuche? Pero sabes unha cousa? Que non é como ter esta edad. Home, claro. É igual con a lerma. Pero vos conocedes algún dos que está aquí na mesa casos de xente que leve 47 anos, 40 e pico anos xuntos así, e se separaran? Ai, sí, hai moita xente. Sí. Sí, de levar... Eu ningún, Sí, tú conoces algún? Hai xente que se separa. Pero tú con conoces algún 70 caso? anos. Por ali, a ver, hai xente Que leven como 40 que- anos. En Verdocido non, pero... Verdad, Celsa, cambiaron os mundos. Cambiaron verdad, os mundos, cambiaron os Pero é mundos. raro, se leva... Pero Celsa, Hoy ti, en día lo raro es que estoy Que? pero ti por que non te separastes? Eu porque... Ou por que non te separas? Tiña outros problemas. Por que non me separo? Porque agora teño uns netos maravillosos, preciosos. Manolo, vaya día, Manolo. Hola, Manolo. Manolo, venga. Manolo se le de aquí escaldado. Teño uns fillos preciosos. Teño 2 fillos preciosos, son o máis grande da miña vida. E teño 6 netos, e iso foi a gloria de Dios. Se vivo nesta vida, Bueno, e ademais... É verdade que se lle quere máis aos netos que aos fillos? e consintímolos máis. Eso sí, eso pero é verdade. quererlle máis? Queres. Ai, no, Celsa. Manolo non está de acuerdo. Joder, está que faltando mosillos, No. que estás tirando ao home, aos fillos, a todo. No.
Oye, acaba con la familia. No. Eu os netos quero un montón. Pero son O cariños home quero. distintos. Sí, claro, a ver, o home... Pero todo o que home. pasou ten sentido e empezou con ti e Manolo. No, Con xa, ti e Manolo xa. saliron os fillos, saliron os netos, Xa, daí foi xa. todo. Se non existía. Claro, é verdade ou non? Sí, é verdade. Claro. É verdade. É verdade. Que che gustou de Manolo para namorarte dele? Porque agora parece que non ten... Pois mira, encanto no, ningún. cuidado, a ver, merece un respeto, a ver. Pero... Ahora, Oye, media hora despois. que me enamorou del? Sí. Os ollos. Es que los ojos azules atrapan, Enganchan, Los ojos azules... Estaba nunha festa e Guapo, chamábame todo o mundo a bailar, eu no, hasta que chegaba ao paisano. Pero mira, eso é verdade dos ollos azules que son mentireiros? Hai que ter cuidado con vos. Nada, Manolo, así dormimos no Hai sofá. que ter moito cuidado con vos, Violeta. Sí. No me digas. Sabedes que pasa? O lunes, no primeiro programa, que estivemos aquí con Patricia Pérez e o marido Luís, unha historia brutal, seguro que a visto. E Luís dicía aquí, e díxonos despois a todo o equipo detrás, dicíanos, non señades tan exixentes con vos mismos. Dicíanos esa frase brutal, non señades tan exixentes con vos mismos. E creo que isto tamén pode funcionar para a parella. Que a veces somos moi exixentes, non só con nós, sino co outro, sabes? Exixímoslle cousas que non exixes a outra persona nin para ti, e exixes, non? Yo me considero un poco exigente. Sí, Siempre me lo dices. Por exemplo, sempre obliga a estar a relación sempre nun punto moi alto. O sea, un día que tes así un día abaixo, pois é como que non pode ser. Sempre temos que estar arriba de todo. No, a ver, no es que no A eso pueda me ser, refiero. no es que no pueda ser, relación sino van que así, hai días bons, hai días malos. también es que es mi primera Hay relación temporadas. seria. Tengo 24 Todos años. foran altos, vamos a era ver. unha gloria. Quer dizer, é a túa relación máis larga? Non. No, estuve, pero no me enamoré. Pero si se De la echa- única persona que me enamoró es de él. O sea, la única relación de verdad de amor es de él. Es verdad, es verdad. Que nos Pero- verá dentro de 40 anos aquí como Manolo aguantando tipo, dándome cara. Violeta rajando. Ojalá que sí, ojalá que sí. Ojalá que sí. Ojalá A que veces sí. un sin querer pode pensar que a chavalada, tú eres chavalada, tú cantos anos tes? 25, 25 anos. A veces pode tender a pensar, e non creo que seña verdad, que a chavalada dalle menos importancia ao amor. Enténdeme o que digo. Eran épocas totalmente diferentes. Eu considero que as parellas máis maiores pois centrábanse máis pois no núcleo familiar, non? Sí, As a discusións e todo era en base da familia, un proxecto de vida. Que pasa que as parellas novas pois ahora mismo é o individualismo, mirar para As un. egoísmo, o que? Sí é máis pola calidad da parella, da relación, de mirar como está ben un mismo. Antes tiñanse fillos moi pronto. Sí, E agora, por exemplo, no meu caso, eu teño gato, sabes? Entón, así Que bien. hai as É parellas. mellor ou peor? Depende da parella. Eu penso que agora hai moitas, como din, red flags, non? Antes aguantábase carros e carretas. No, pero que e dixeche agora- antes ten sentido, de que agora as parellas queren estar, sabes, como sempre. Sí. Aí arriba, aí ahora vamos para ali, viaxamos, facemos isto, facemos outro, tal. Pero también está bien ser exigente y no aguantar todo. Es decir, No, eso sí, eso por supuesto, eso por supuesto. Antes aguantábase moito, Celsa. Sí. Sobre todo vosotras. E altos e baixos. Sobre todo moitísimos, vosotras, ¿sí o no? Sí, muy bien No. que lo aguantemos. sí, Roberto, sí. Pobre Manolo. E tantos anos, son moitos anos, que non é o día a día. Mira que o ano ten 365 días, non? É o día a día, é unha lucha, A miña avoa decía sempre. 47 anos. A miña avó decía sempre, si non estás ben, ponte. E antes había que arreglar, ahora hai que arreglarse, que